Os Axóuxeres. Videoclip. Ao carón da miña casa vive unha bruxa tola que ten un gatiño negro ao que lle gusta a cebola. Vaia veciña máis chuli, vaia gato máis lambón, rouba galletas dun prato pra mollalas nun bidón. Trisquilis, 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 tras. A bruxa do pelo roxo vive na casa de atrás. Fai caldiños con sementes e pasteis de lambetadas. Esta bruxa tan xeitosa ten a xente alporizada. Vaia veciña máis chuli, vaia gato máis lambón, rouba galletas dun prato pra mollalas nun bidón. Trisquilis, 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 tras. A bruxa do pelo roxo vive na casa de atrás. Que me dera a min saber tantas cousas coma ela. Se tivese os seus poderes viviría nunha estrela. Vaia veciña máis chuli, vaia gato máis lambón, rouba galletas dun prato pra mollalas nun bidón. Trisquilis, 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 tras. A bruxa do pelo roxo vive na casa de atrás. Ao carón da miña casa vive unha bruxa tola que ten un gatiño negro ao que lle gusta a cebola. Vaia veciña máis chuli, vaia gato máis lambón, rouba galletas dun prato pra mollalas nun bidón. Trisquilis, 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 tras. A bruxa do pelo roxo vive na casa de atrás. Fai caldiños con sementes e pasteis de lambetadas. Esta bruxa tan xeitosa ten a xente alporizada. Vaia veciña máis chuli, vaia gato máis lambón, rouba galletas dun prato pra mollalas nun bidón. Trisquilis, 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 tras. A bruxa do pelo roxo vive na casa de atrás. Trisquilis, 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 tras. A bruxa do pelo roxo vive na casa de atrás. Trisquilis, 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 tras. A bruxa do pelo roxo vive na casa de atrás. Os Axóuxeres. Fai palabras. Imos facer unhas figuras con follas de papel. Fixádevos ben e procurade seguir os pasos que se fan. Fixemos unha abella. Imos con outra. Fixemos unha balea. Comidas decoradas. Que andará facendo Antón? Non para de pasar no tractor. Ímoslle preguntar. Hola, Antón. A onde vas con tanta presa? Hola, estou traballando. E que estás facendo? Estou plantando árbores. Que ben! Encántanme as árbores. Si, fan que o aire sexa máis puro e poidamos respirar mellor. Tes razón. En ningures se respira tan ben coma no campo. Queres que plante algunhas árbores por aquí? Estaría moi ben. Ademais, respirarei moito mellor. Iso está feito. Xa está. Nunca vira cousa igual. De súpeto temos un bosque. Agora o aire vai ser moito máis puro. Xa o verás. Xa o estou notando. Estamos en plena natureza. Pois si, temos un pequeno bosque encima da mesa. O que chama a atención é o que volen estas árbores a medraren. Uso sementes de crecemento rápido. Pois si que che apuran, Antón. Nunca vira crecer unha planta de semellante maneira. É un descubrimento meu. E como o fixeches? Mesturei as sementes cun preparado vitamínico que inventei e dei apurado crecemento ata onde viches. Xa me dirás onde me podo facer con esas sementes. Pra próxima vez que falemos dígocho. Agora teño que marchar. Ata logo, Antón. Ata logo!